Que tal, saudos? A Policía Nacional investiga a aparición do corpo dun home na contorna da praia de Loira, no concello de Marín. O cadáver estaba flotando na auga. De seguido falamos deste suceso, dun accidente mortal en Noia e dun intento de parricidio en Ribeira. O mozo acusado de acoitelar o seu pai esta pasada fin de semana en Ribeira permanece ingresado na área de psiquiatría do Chus. O seu paso a disposición xudicial deberá agardar. Entre tanto, o seu pai continúa en estado crítico pendente de evolución. Preocupación na comunidade educativa do CEIP Alomba en Vila García pola caída de cascallos da fachada do centro. Técnicos municipais inspeccionaron hoxe o exterior do edificio. Segundo o seu informe, o centro presenta un problema estrutural con diversas patoloxías. A CIG ameaza con movilizacións no sector da conserva en Galicia se non hai avances na negociación do convenio da conserva. A vindeira xuntanza vai ter lugar o día 13 en Madrid, logo de que a patronal presentase a súa proposta. Arranca unha nova edición da Escola Feminista da Mocidade do Concello de Pontevedra. E faino con diferentes propostas centradas no autocoidado. Son 6 actividades dirixidas á rapazada de 15 a 35 anos, todas elas gratuitas. Comezarán agora en novembro e prolongaránse ata maio de 2026. Todo preparado en Noia para acoller a 26ª edición da Mostra de Curtas. O festival, un dos eventos de referencia no sector do audiovisual a nivel galego, estatal e internacional, prolongarase do 10 ao 22 deste mes de novembro. Pois imos comezando, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Localizado o corpo dun home na contorna da praia de Loira, no concello de Marín. O cadáver estaba flotando na auga cando foi visto por uns mariñeiros pouco despois das 11:30 desta mañá. Deron aviso do achado ás autoridades e ata o punto desprazouse a patrulleira Río Lúa do Servizo Marítimo da Garda Civil. Despois o corpo foi trasladado ata o porto da Guete no barco dos mariñeiros que o localizaron. O cadáver, que pertence a un home dun 60 ou 65 anos, levaba postos uns escarpíns dos que se empregan para facer mergullo. O levantamento do corpo autorizouse ao redor da 1:30 do mediodía e xa foi trasladado ao Instituto de Medicina Legal de Galicia para practicarlle a autopsia. Da investigación para esclarecer os detalles do falecemento do home encárgase agora a Policía Nacional. Atropelo mortal en Noia. Unha muller dun 70 anos falecía este domingo alrededor das 6 da tarde na estrada provincial de P1105 no lugar de Sobreviñas, na parroquia de Argalo. Segundo informan dende o 112, a vítima intentaba cruzar a estrada xunto ao seu home para coller o seu vehículo que estaba estacionado na outra marxe do vial. A pesar da rápida intervención dos equipos de emerxencias desprazados ata ese punto, nada se puido facer por salvarlle a vida. O mozo acusado de acoitelar o seu pai esta fin de semana en Ribeira permanece ingresado na área de psiquiatría do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago. O seu paso a disposición xudicial deberá agardar, mentres o seu pai continúa en estado crítico pendente de evolución debido á gravidade das feridas causadas. O suceso que tiña lugar o pasado sábado ao mediodía mantén consternado a toda Ribeira, principalmente o núcleo de Vixán, na parroquia de Carreira, que foi onde se produciu a agresión. Por causas que se descoñecen ata o de agora e que están a ser investigadas pola Policía Nacional, que puideron deberse a unha forte lea entre un pai e un fillo, acabou co primeiro ingresado no hospital, en estado crítico, con varias coiteladas por todo o corpo, o que lle provocaron a perda de moita sangue. Primeiro foi derivado ao Hospital da Barbanza, pero vendo o seu estado de máxima gravidade, foi evacuado ao Clínico de Santiago, onde permanece a día de hoxe, pelexando pola súa vida, con pronóstico reservado, aínda que estable. O fillo, o autor da agresión, foi arrestado pola policía sen opoñer resistencia nas inmediacións do domicilio onde comezou a pelexa. Actualmente atópase ingresado na área de psiquiatría do Chus, á espera do seu paso a disposición xudicial, un trámite que podería producirse nas próximas horas. Ao parecer, ningún dos dous era natural de Ribeira,
e apenas levaban uns meses vivindo na vivenda na que se produciu a agresión. Preocupación na comunidade educativa do CEIP Alomba en Vilagarcía pola caída de cascallos da fachada deste centro. Técnicos municipais inspeccionaron hoxe o exterior do edificio logo deses desprendementos desta fin de semana. Segundo o seu informe, o centro presenta un problema estructural con diversas patoloxías. A AMPA reclama un arranxo urxente para garantir a seguridade da rapazada. A sorte quixo que no momento no que se produciron os desprendementos da fachada non houvese actividade neste CEIP Alomba de Vilagarcía. Aconteceu o venres e igual que hoxe foi un día non lectivo. Ante o ocorrido, as familias din estar moi preocupadas. Porque se o venres non chega a ser día non lectivo, pois atoparíamonos ás portas do colexio, bueno, sin asegurar, sin vallar, sin absolutamente nada, claro, tería sido un maior problema. E o que nos preocupa é que, bueno, que foi unha noite, pois, eu creo que típica de outono, non é que existise unhas condicións meteorolóxicas, non sei, distintas ou inhabituais. Esta mañá, persoal do Concello, así como o arquitecto municipal, revisaban polo miúdo o exterior do centro para analizar os danos e posibles solucións. O informe técnico facilitado esta tarde indica que a lomba presenta diversas patoloxías que xuntas teñen incidencia directa tanto nas filtracións de auga como nos desprendementos do material de revestimento da fachada. Conclúe o informe que non se trata dun problema de mantemento, senón estructural. Este informe xa foi remitido á Consellería de Educación, departamento que tamén enviará ao Colexio técnicos para avaliar a situación. Dende AMPA agardan a que se faga unha revisión en profundidade de toda a infraestructura. Sí, de todo o edificio e incluso os edificios anexos, non? Hai un pabellón, hai bueno, unha serie de edificacións que nos gustaría que revisase a Consellería para estar seguros, para estar tranquilos, non podemos traer aquí os nenos, mañá, por exemplo, hai clases, non sei exactamente cal vai ser o protocolo de entrada. E temen que a Xunta e o Concello dilaten o arranxo pasando a pelota de a quen lle corresponde asumir os traballos. Si é unha cuestión de cambiar cuberta, non o sabemos, non? Esperemos a ter o informe, pero claro, isto non pode demorarse no tempo porque obviamente entramos no inverno. No? O outono e inverno sempre hai maior problema deste tipo e que queremos que o resolvan canto antes. Entendemos que a Consellería porque é unha obra maior. Explican ademais que este edificio presenta grandes eivas dende o momento no que se construiu hai xa 2 décadas. Deficiencias históricas que veñen reclamando dende o colectivo de Nais e Pais, como aumentar a altura das barandas, das escaleiras e corredores, sen que a Xunta tan sequera o reciba. Fixemos varios escritos á Consellería para que nos recibise, para falar con eles, non foi posible, levamos máis de 5 meses esperando por unha cita, bueno, seguimos sin contestación, seguimos sin data para sentarnos e falar do que necesita este centro. Tamén queren abordar coa Consellería a falta de persoal, indican que hai máis de 120 alumnos con necesidades educativas especiais, pero cun persoal insuficiente para atendelos. Nestes momentos contan con só 3 mestres de apoio compartidos con outros centros, un tema, por certo, que xa levaron ao pleno Vilagarcián, conseguindo o apoio de todos os grupos para dotar a Lomba de máis profesorado. Máis cousas, a patronal acaba de presentar a súa proposta pro convenio da conserva. Hoxe a CIGA analizouna nunha asamblea en Vilagarcía. Na Central Nacionalista critican as subas salariais que se poñen en riba da mesa, prácticamente nulas nas categorías máis baixas, así como o sistema de clasificación de persoal. A vindeira xuntanza vai ter lugar o vindeiro día 13 en Madrid. Agardan que, logo dun ano de inmobilismo, comece a haber avances. Do contrario, advirten, chamarán a movilización do sector. A CIGA denuncia que pasou un ano sen apenas avances ata que a patronal por fin presentase na mesa de negociación do pasado 28 de abril unha proposta pro convenio da conserva e o novo sistema de clasificación de persoal. Lamentan o tempo perdido e critican as medidas que pon en riba da mesa patronal. Levamos prácticamente todo o ano con reunións na mesa negociadora con casi nulos avances. Evidentemente, para empezar, pois non hai subida salarial nin
ningunha encima da mesa e a clasificación profesional está moi verde a pesar do gran traballo que se estivo facendo pois na comisión e no anterior convenio. Esta mañá a Central Nacionalista celebrou unha asamblea en Vilagarcía para analizar esa proposta. En concreto, a patronal pon en riba da mesa un sistema de 9 niveis, establecendo que cada empresa faga o seu propio sistema de clasificación. En canto as subas salariais, serían desiguais, consolidando, di a CIGA, a fenda entre grupos, con subas salariais moi grandes nas categorías superiores e case nulas nas categorías máis baixas. No sindicato emprazanse a vindeira xuntanza da Comisión Negociadora do Convenio, que vai ter lugar o día 13 en Madrid. Esperamos que isto colla unha dinámica de negociación máis activa e máis productiva, porque as persoas traballadoras deste sector non poden estar esperando a final de ano a que nos dean as subas e non ter o convenio negociado. E ameazan con movilizacións no sector da conserva en Galicia se ese día non hai avances. Porque non podemos estar agardando por un convenio a cero, e ter reunións tras reunións en Madrid, que xa é o absurdo de ter que ir a negociar o convenio colectivo do sector da conserva de peixe a Madrid. Pero entonces, para non traer ningunha cuestión concreta nas últimas reunións, xa digo, a volta do día 13, se isto non se dota, teremos que chamar o conxunto do sector á movilización. Na CIGA manteñen a súa proposta de promoción automática aos 2 anos nos postos de traballo e unha suba xeral das categorías laborais. Tamén un 5% de suba salarial en todos os conceptos retributivos, así como unha reducción da xornada laboral co obxectivo de baixar as 1.685 horas ao ano en 2027. E a abolición da prostitución, os bulos sobre a emerxencia climática e a loita contra a desinformación centrarán as charlas da Escola de Outono das Xuventudes Socialistas de Galicia. A cita, que cumpre a súa cuarta edición, celebrarase este sábado no Pazo da Cultura de Pontevedra entre as 9:30 da mañá e as 8:30 da tarde. Nese tempo haberá relatorios de coñecidos influencers nos eidos do medio ambiente e a comunicación, como o divulgador climático e oceanográfico Diego Ferraz, a politóloga Lucía de Castro ou o analista político e escritor Fernando Carrera. Tamén participará a presidenta da Asociación Faraxade, Axuda a Mulleres que padecen explotación, Ana García Costas, no panel sobre prostitución. Nos relatorios participarán tamén dirixentes do Partido Socialista, como o secretario xeral do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, a senadora Carmela Silva ou o eurodeputado Nicolás González. Para nós, desde a Agrupación Socialista de Pontevedra, a verdade é que é unha satisfacción que unha vez máis a organización xuvenil do PSDG se fixe en nós, se fixe nesta cidade e decida transformar Pontevedra en sede dunha actividade a nivel nacional, a nivel galego, como esta, e que nos permitirá ter durante este sábado e este venres en Pontevedra a unha boa parte desa militancia máis nova que ten o socialismo en Galicia. En calquera caso, son unhas xornadas que servirán para podernos formar e, sobre todo, para poder contrastar dous modelos. Frente ao modelo desas persoas que están apostando por irradiar odio, medo, desinformación e bulos, nós, Xuventudes Socialistas, o PSDG, estamos comprometidos con esa forma de traballar e, sobre todo, con ensinar de que nesta época tamén se pode espallar a alegría, a ledicia, a veracidade e, sobre todo, o rigor frente a eses que creen noutro modelo totalmente caduco. E a volta da publicidade estaremos no Paseo de Coroso en Ribeira, onde xa loce a bandeira verde de Galicia. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A bandeira verde de Galicia xa loce no Paseo de Coroso. O Concello de Ribeira revalidou por cuarta vez consecutiva o distintivo que outorga a Xunta a aqueles municipios polas súas boas prácticas medioambientais e de conservación da paisaxe. A alcaldesa María Sampedro, xunto cos concelleiros Víctor Reiriz, Vicente Mariño e Ana Barreiro, realizaron esta mañá o izado da bandeira verde no Paseo de Coroso. En palabras da rexedora, trátase de un recoñecemento que recibe o municipio por cuarto ano consecutivo polas súas boas prácticas ambientais e de protección e conservación da paisaxe.
Segundo ela, este recoñecemento fundamentase en 10 proxectos que versan sobre a ordenación do territorio, a protección do medio ambiente da paisaxe, o cambio climático e a eficiencia enerxética, a xestión responsable de residuos e accións de sensibilización e comunicación. A rexedora insistiu tamén que o Concello de Ribeira xa leva máis dunha década traballando na planificación estratégica, así como na sustentabilidade e na protección do patrimonio local, consolidándose xa con resultados no ano 2022. É outorgada ao Concello de Ribeira por cuarto ano consecutivo, levamos dende o ano 2022 sendo Concello merecedor pois desta distinción, unha distinción que premia as boas prácticas en materia medioambiental, en materia de protección da paisaxe, de protección do medio, e polo tanto creo que iso tamén é un motivo de orgullo para a Ribeira, para a súa cidadanía, porque este é un concello que camiña pois hacia políticas verdes, hacia políticas de protección, como digo, do medio, medioambientais, e que, de logo, pois tamén tendo en conta o que é o cambio climático. Este outorgamento ao noso Concello faise logo de presentar un proxecto que é estudiado e avaliado, e, como digo, ademais, é revalidado no caso de Ribeira por cuarta vez, e no que se incluían, pois, aproximadamente unhas 10 accións. Nesas accións, pois, son as accións que van, como digo, todas encamiñadas á sustentabilidade, á sostibilidade, e a protección do medio, e entre elas pois atópanse pois todas esas accións de colocación de placas fotovoltaicas en edificios como este que temos ás nosas costas, a UCA. Cambiamos de asunto, arranca unha nova edición da Escola Feminista da Mocidade do Concello de Pontevedra e faino con diferentes propostas centradas no autocoidado. Son 6 as actividades dirixidas á rapazada de 15 a 35 anos, todas elas gratuitas. Comezarán agora en novembro e prolongaránse ata maio do 2026. Construir espazos seguros e dotar as mulleres novas de ferramentas para xestionar as diferentes situacións de violencia que se poidan atopar. É o obxectivo da Escola Feminista da Mocidade do Concello de Pontevedra, unha iniciativa que regresa este mes de novembro. De dotar as mulleres mozas neste caso, pois de instrumentos, de recursos que nos permitan xestionar estas diferentes situacións, de xestionar esta sociedade da maneira máis favorable para nós. Son 6 as propostas que chegan con esta nova edición da Escola Feminista. Arrancan a programación o obradoiro de arteterapia, autocoidado profundo e potencia creadora e o círculo de empatía, a actividade veterana da programación que se manterá ata maio. Acompañarvos a través da arte e da naturaleza a atopar a vosa naturaleza interna. A arte é unha ferramenta moi poderosa para contactar con que o non podemos expresar. Un grupo de persoas donde houvese un espazo de escoita e de seguridade. Entón, ali, bueno, pois están benvidas todas as persoas que queiran acompañarnos, que precisen de un grupo para falar. Facemos un montón de cousas, facemos dinámicas, conversamos, nos escoitamos, nos abrimos. Xa en febreiro haberá novas propostas, e o caso dos obradoiros autodefensa físico-emocional e empoderamento, violencias sexuais, entendelas para desmontalas, e Sentangle, empoderamento artístico a través da arte, a creatividade e a meditación. Está ideado desde unha perspectiva feminina para as mulleres do día a día, onde se darán conta de moitas cousas de sí mesmas de maneira doce e indirecta. Un espacio donde las personas en el taller pueden sentirse, crear como una desconexión de las exigencias, de las prisas, de estar siempre pendientes y dispuestas. Este ano do deseño do cartel encargouse a artista Maritza Bertolini. Para a Escola Feminista preparou unha peza bordada cunha casa representando a escola como elemento central. Aproveitou tamén para apuntar o poder reivindicativo do bordado neste tipo de espazos. Que el bordado sí, bueno, que durante muchos años se le ha puesto como este concepto de que es una cosa doméstica, es una cosa solo para mujeres, y creo que con los años está cambiando un poco porque también es un símbolo de resistencia usar esta misma herramienta en estos espacios feministas y usarlo para reivindicar. Os obradoiros están dirixidos inicialmente a persoas de 15 a 35 anos. Os formularios de inscripción para as diferentes actividades xa están disponibles na web apuntate.pontevedra.gal.
Aprender a educar con amor, respecto, empatía e firmeza é a proposta que fai a Asociación Semilla e Raíz nos obradoiros de disciplina positiva que organiza Damán do Concello de Pontevedra. Desenvolveranse neste mes de novembro. Non facemos isto como un lastre máis sobre as nais que tratamos de educar o mellor posível, senón que simplemente pretende ser unha axuda. Estos obradoiros que non espere ninguén que sexan pois como outro tip máis ou outra obriga máis do que ven sendo a educación nestes tempos tan difíciles, senón esas, insisto, ferramentas para mellorar, para traballar o apego seguro, para traballar o xogo como aprendizaxe, para traballar a comunicación dende o respeto. Buscar la reflexión, enseñar otras puertas, ¿no?, por las que se puede acceder a la educación y donde la conexión está por encima del control, que es un poco como nosotros vemos con esta filosofía. La disciplina positiva es un enfoque educativo creado por Jane Nelson que se basa en buscar cómo los niños y niñas aprendan a habilidades de vida, habilidades socioemocionales muy importantes para desarrollarse desde el respeto, la amabilidad y la firmeza. Haberá 4 obradoiros e 2 modalidades, 2 deles bautizados como Crecendo con Calma, van dirixidos a nais e pais con pequenos de 0 a 7 anos. Teñen cabida tamén educadores infantís e coidadores de nenos e nenas destas idades. Celebraránse os sábados 8 e 15 de novembro en horario de mañá no Pazo da Cultura de Pontevedra. Baixo o nome de Coidar e Acompañar dende o Corazón, os outros 2 dirixiránse aos avós e avoas e persoas maiores que coidan e que están presentes de xeito cotián na vida dos cativos. Estes serán os luns 10 e 17 de novembro, tamén pola mañá e no mesmo espazo do Pazo da Cultura. Nas 2 modalidades, a actividade é eminentemente práctica, con intercambio de experiencias, discusións e dinámicas de grupo. Estes obradoiros de disciplina positiva son de balde. É preciso inscribirse previamente a través do email semillairaizdp@gmail.com. Pontevedra recupera o proxecto Pontevedra Rodando, unha iniciativa dirixida a introducir a cidadanía no audiovisual. Os participantes terán 5 sesións teórico-prácticas para chegarse ao mundo do cinema e da creación audiovisual. Será a 5ª edición da iniciativa que prestará especial atención aos premios Feroz que se entregarán na cidade en xaneiro de 2026. Despois de 5 anos da súa última edición, volve o programa Pontevedra Rodando, unha iniciativa que busca chegar a cidadanía ao mundo da creación audiovisual. Da aposta pola economía creativa como piar fundamental do modelo de Pontevedra, máis alá de outras cuestións que son evidentes, e tamén creo que é unha oportunidade para que todo o mundo que queira, independentemente da súa situación ou da súa idade, se achegue ao mundo do cinema por dentro. Os participantes aprenderán conceptos básicos de grabación, son, montaxe e actuación ante a cámara. Tamén o uso de ferramentas de intelixencia artificial na creación audiovisual. Esta edición do programa prestará especial atención aos premios Feroz, que se entregan en Pontevedra en xaneiro. O tema dos Feroz non solamente non é unha excusa, senón que tamén imos tratar de que as pezas teñan referencias, imos ver de que maneira encaixalo, pero seguramente cando saian os candidatos ou incluso cos dos anos pasados para ter pois exemplos para poder polo menos mostrar e despois se sale algunha inspiración de aí, pois sería genial. Ao mellor pois se cadra, imaginamos unha historia pois nos propios Feroz ou de alguna maneira imos tratar de que estean integrados nas curtas finais. O obradoiro desenvolverase do 27 de novembro ao 23 de decembro. Son 5 sesións teórico-prácticas que se celebrarán na Casa da Luz e no Mercado de Abastos. A actividade culminará coa rodaxe de varios proxectos finais que se presentarán nun acto público. Durante as 4 edicións que despois deste parón de 4 anos xeraron 12 curtas que pois a día de hoxe xa ensinan outra Pontevedra seguramente das primeiras edicións a esta. É interesante ver as curtas para ver pois o que se movía fai uns anos e pensamos que forma parte do audiovisual pontevedrés, que ao final
pois non só consiste ao mellor pois en facer grandes eventos como os que temos que sempre axudan, senón tamén en ir xerando pezas audiovisuais e que se grave ese filme cada vez máis en Pontevedra. Pontevedra Rodando está dirixido a todas as persoas a partir dos 13 anos. Conta con 25 prazas disponibles que se cubrirán por orde de inscrición. Os interesados poden anotarse de xeito gratuito no correo volvemosaprimeraproducciones@gmail.com. E todo preparado en Noia para acoller a 26ª edición da Mostra de Curtas. O festival, un dos eventos de referencia no sector do audiovisual a nivel galego, estatal e tamén internacional, prolongarase do 10 ao 22 deste mes de novembro. Noia prepárase para vivir unha das súas semanas grandes coa celebración da Mostra de Curtas. A cita consolidada xa como un dos eventos de maior relevancia dos que se celebran actualmente a nivel galego, estatal e mesmo internacional, prolongarase do 10 ao 22 deste mes de novembro. Como é habitual, o arranque da mostra porá a sección Curta Cativa, dirixida aos escolares dos centros educativos do municipio. Presentamos a 26ª edición da Mostra de Curtas de Noia, que este ano terá un papel predominante digamos que o ámbito local a través da Curta Cativa, onde van a participar 3.000 nenos e nenas de todos os colexios daqui da comarca e tamén por suposto de Noia. Vamos a dar un pulo especial ao programa Cousas de Aquí, onde participarán pois persoas de renome a nivel local como Luisa Avilés, Nacho Carnota, que terán tamén un papel fundamental nesta edición da Mostra de Curtas de Noia. Unha das novidades este ano terá lugar o día 15, coa estrea da película Rondallas, producida por Bambú Producciones. Parte da sección oficial, evidentemente, que goza dun nivel espectacular nesta edición. Contamos con unha premier de Bambú Producións, que é Rondalla, que tamén vai ter lugar nesta edición. Aínda así, un dos días grandes será o 22, coa gala de clausura, na que se fará entrega de premios aos gañadores en cada sección da mostra. Desexamos que participe o maior número de xente posible e que nos visite xente a Noia para un pouco disfrutar desta mostra de curtas que xa está absolutamente consolidada no panorama cinematográfico español. Entonces, convidamos a participar nesta edición como non pode ser de outro xeito. E así rematamos, a actualidade segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.